Bueno, pois moitas grazas Emilia, moitas grazas Biblioteca Pública Municipal de Verín, moitas grazas a todos por estar aí. A verdade é que é un luxo poder ser o teloneiro dunhas xornadas como estas, non? Realizadas nunha das mellores bibliotecas de España, sin ningunha dúbida, non? Iso é unha gran responsabilidade. O que vos quero contar hoxe é unha historia do Antroido. Seguimos en tempo de Antroido, ainda que non o pareza. Sí que me gustaría explicar os obxectivos desta intervención. Os obxectivos son os seguintes. Unha, reflexionar sobre que é o Antroido, porque vivimos o Antroido, gastamos o Antroido, que é o que temos que facer, pero non está de máis parármonos a pensar que é. Entón, hoxe traio unha historia da que se cumplen 120 anos, hai uns poucos días, que é un suceso verdadeiro, é algo que sucedeu. Aquelo que sucedeu pode nos ilustrar ao respecto de estas preguntas que nos podemos facer sobre que é o Antroido ou que pensamos que é o Antroido para nós ou que queremos decidir que sexa para nós, que é en definitiva do que se trata. Entón, vou vos poñer unha pequena presentación e o que sí me gustaría, que é o segundo obxectivo desta presentación, é chamar á reflexión, o sea, que fagades preguntas, que pensedes ao respecto e que despois, ao terminar, pois, que entre todos axudemos a pensar que pensamos que é o Antroido e, sobre todo, que queremos que sexa para nós hoxe en día, non? Vou vos poñer a presentación. Ben, xa estades vendo aí a presentación. Traxes, zamarras e pistolas, cigarróns do oeste. Espero que despois me preguntedes tamén por que cigarróns do oeste, non? Estes son os obxectivos que vos introducín antes, non? Reflexionar sobre este tempo de Antroido, debater entre todos, negociar entre todos cual é o significado cultural dos traxes en concreto e pensar que é o que se está festexando, non? Todo isto dentro do contexto actual no que as ideas de turismo ou economía local son moi importantes para entender o Antroido hoxe en día. Pero antiguamente non era así. Aquel luns 28 de xaneiro de 1901 tiñamos este mapa do tempo. Este é o mapa do tempo de aquel día, de hai 120 anos. E como a este, hai moitos máis que se poden coller, que se poden examinar e que son tamén ferramentas para comprender o noso pasado, porque, en definitiva, todo o que somos hoxe en día é fundamentalmente o que xa fomos, porque o de hoxe estámoslo construindo día a día e esa é outra idea para reflexionar. Naquel tempo, que era tempo de Antroido, efectivamente, o Antroido de Galicia, o Antroido galego, triunfaba en Madrid. Por exemplo, este dibuixo, esta modificación dun dibuixo dun xornal da época, presenta un barco no que vai unha xente vestida co traxe tradicional galego nun desfile de Antroido en Madrid. E esta foi a carroza, era unha carroza gañadora, chamábase La Gallega, e era unha maneira de representar o Antroido de Galicia en Madrid con moito éxito. Xa daquela, xa o Antroido en Galicia tiña moita fama. Aquela mañá de feira en Sarreaus, que está na Limia, para quen non o saiba, 20 días antes do domingo de Antroido, pasou o seguinte. Unha persoa que se chamaba Manuel Isauto, pois estaba na feira, quedara lá cos seus amigos, con outras persoas, como calquer día de feira,
Cando estaba no medio dun corrillo, con aquelas persoas, temos que imaginarnos as feiras de antes, que xa non son como as de agora, cogando, con moita xente, con moitos postos, con moito de todo, sobre todo con moita xente, non? Que hoxe en día temos moita menos xente nas aldeas que daquela, pois Manuel Isauto estaba tranquilamente no medio da feira e non sabía que aquel iba a ser o último día da súa vida, porque aquela mesma mañá, pero vindo dende bastante máis lonxe que a él, un canteiro, logo veremos por que o sabemos, viña armado cunha pistola, decidido a matalo, con gran probabilidade. Viña precisamente a eso. A pistola tratábase dunha das moitas pistolas que empezaron a entrar naquel tempo en Galicia e en outros sitios polo mar. Empezaron a fabricar en Bélxica e puxéronse enseguida moi de moda. Así que aquel ferro asasino que levaba o criminal, pois fora adquirido con gran probabilidade a mariñeiros que viñan en barcos dende o norte de Europa. Eses mariñeiros viñan ao peixe, viñan as mercadorías, viñan ao seu tráfico normal e tamén traían cousas que aquí eran moi útiles. Por exemplo, armas para levar metidas aquí no peto, porque andar polos camiños en Galicia e en toda Europa en aquel tempo era bastante perigoso, non? E esta persoa levaba unha peza de última tecnoloxía, igual que hoxe levaríamos un móvil de última tecnoloxía, el levaba no peto unha ferramenta indispensable en tratantes e outras persoas dos camiños da época, unha Browning FM. Nun barco como este, máis ou menos, debeu chegar o mariñeiro, quizá belga, que vendeu esa pistola e seguramente vendeu outras máis, non? Para gañar, ademais, unhas perras a maiores do seu traballo como mariñeiros. As novas dos xornais, incluídos algúns dos 14 xornais que chegou a ver, por exemplo, en Verín, pois fixéronse eco da noticia. Vedes que xa había unha especie de pequena globalización a escala local, polo menos nas noticias, porque as tres noticias de tres xornais diferentes, o Áncora de Pontevedra, o Támega e outro xornal que non me lembro ahora como se chamaba, as tres noticias de tres sitios diferentes de Galicia están calcadas, son exactamente a mesma, non? Os datos que dan son bastante escuetos, bastante lacónicos, simplemente informan do sucedido. Pero é que o sucedido foi extraordinario. Resulta que o canteiro que viña dende a zona de Calvos de Randín e que veu andando como 40 kilómetros para chegar á feira de Sarreaus aquela mañá fresca, pero non tanto, na línea, pois resulta que aquel home tiña, parece ser, uns problemas, según eu averigüei, porque é increíble o que pode quedar na memoria da xente, según averigüei, parece ser que por un asunto, digamos, de noviazgos e de mulleres de por medio, non? Entón, el viña decidido a asasinalo. E sucedeu o seguinte: chegou, hai que imaginarse a feira chea de xente, os sonidos, os animais, os tratantes, os postos, e el, pois abrindo paso, levaba un gran gabán, que era un abrigo específico dos tratantes de gando e de outras persoas que tiña unha peculiaridade, e que os bolsillos, os petos que van aquí destes lados non abren cara arriba, sino que abren cara adiante. E eran moi buscados, incluso diseñábanse así precisamente para meter esas pequenas pistolas pequeniñas, poder meter a mão e sacar o arma directamente. Esas armas estaban tamén diseñadas precisamente para eso, para poder funcionar solo prácticamente con 2 dedos. E sucedeu o seguinte: aproximouse a donde estaba Manuel Isauto, vecino de Abavides, a noticia, e deulle 2 tiros, matouno instantaneamente. Eso é algo moi complicado de facer, inda que non o pareza, porque hai que ter unha presencia de ánimo extraordinaria e hai que ter
un ser, digamos, unha bastante mala persona, non? En fin, a cuestión é que a xente, despois dos dous disparos, imaginemos dous estouridos enormes, unha persoa cae morta no medio, unha gran confusión, a xente corre, non se sabe exactamente que pasou porque había moita xente, e mentres tanto, o asasino vaise escurrindo, vai fuxindo en medio da xente. Pero aquí empeza o suceso extraordinario. Resulta que na mesma feira estaba tamén un joven vestido de cigarrón. E aquela persoa vestida de cigarrón que non tiña ningunha pistola e que ademais cargaba, como todos sabedes, cun pesado traxe, resulta que reaccionou instantaneamente, botou a correr solo coa súa zamarra na man, e facendo un ruido enorme, probablemente o ruido das súas chocas foi o que lle permitiu abrirse paso na multitude e perseguir o asasino, e non só eso, sino que chegou onde estaba o asasino e puido detelo. El non estaba armado e o asasino acababa de matar a unha persoa de 2 tiros e ainda así non puido defenderse dun cigarrón que cando corre apenas ve un pouquechiño cara adiante e que como única arma leva unha zamarra. Entón, témonos que facer a seguinte pregunta. Como é posible que un cigarrón, unha persoa vestida cun traxe que todos coñecemos, fose quen de atrapar a un asasino que xa non ten nada que perder? Non ten nada que perder, só ten que darse a volta e dispararlle, por exemplo, ao cigarrón. Xa non ten nada que perder porque acaba de matar a unha persoa e ten moito que gañar se fuxe. Bueno, pois como é posible que non fora quen de defenderse dunha persoa vestida con un traxe desta maneira? Eso igual débenos levar á seguinte pregunta. Como é posible que o poder do traxe, que a vontade superior da persoa que vai dentro do traxe, a capacidade mental diferente que experimenta a persoa que vai dentro do traxe sexa superior incluso á vontade asesina de un criminal que no mismo momento acaba de matar a unha persoa? Temos que imaginar que estes son prácticamente o último que viu o criminal antes de ser detido polo cigarrón e despois entregado ás autoridades. Un zamarrazo, un estrondo de chocas e nada que facer. Non puido desfacerse. Non foi quen de arrepoñerse á autoridade e á vontade superior de un ser que nese momento tampouco era unha persoa como as demais. O que vai dentro do traxe tampouco pensou como unha persoa normal, pensou dunha maneira diferente. Gracias probablemente ao traxe, porque se houbera pensado non se enfrontaría armado únicamente cunha tralla, que é un pau, cun coiro na punta, non se enfrentaría a alguén cunha pistola e decidido a matar. Así que un traxe como este foi superior a aquela violencia asasina e criminal daquel día de feira de Sarreaus de hai 120 anos. Un traxe, daquela os traxes eran un pouco diferentes, eran máis ou menos como a este, un pouco parecidos os da Xironda, un pouco, bueno, son toda unha familia de traxes que todos recoñecemos que teñen un aire de familia moi notable, pero que, sobre todo, gracias a unha noticia como esta, sabemos que significaban para a xente daquel tempo algo tamén moi especial, tanto como para que un asasino criminal non sexa quen de defenderse de alguén que vai vestido desta maneira. Por qué? Esa é a pregunta. Por qué? Esta sería outra recreación, por exemplo, que podemos imaginar. E agora agardo as vosas preguntas e que poidamos dialogar un pouco sobre todo isto. Moitas grazas.
Hai algunha diferencia entre cigarros do oeste e do oeste? Esa é a gran pregunta. Por que digo cigarróns do oeste? É unha gran pregunta. Por que cigarróns do oeste? Ben, porque estes cigarróns son os nosos e nós estamos ao oeste. En realidade, estar ao oeste ou ao leste é unha cuestión de dende onde o digamos. Xa sabedes que o mundo é unha esfera, así que este e oeste é unha cuestión relativa. De feito, a xente tuvose que poñer de acordo e poñer unha línea vertical, un meridiano, para decir, de este meridiano para lá será o oeste, e deste meridiano para lá será o leste. Entón, estes son cigarróns do oeste porque son de Galicia, e Galicia, dende ese meridiano, está o oeste. Pero é que hai outros traxes como a estes en moitas outras partes do mundo e que van vestidos prácticamente igual. Levan os mesmos elementos fundamentais, saen nos mesmos días e cumplen basicamente a mesma función social. De eso podemos falar incluso en outro momento. Pero son cigarros do oeste porque, inda que non se chamen exactamente igual, a veces sí, hai cigarros en outros países. Hai cigarros en outros continentes incluso, no sentido de que son traxes que serven para o mesmo. E como vimos ou como podemos ver gracias a esta noticia dos xornais, faltaba moito tempo ainda para que fose, por exemplo, o domingo de Antroido, pero xa había xente vestida, neste caso de cigarros. Entón, que teñen que ver os cigarros co Antroido? Igual é que o Antroido é o único tempo que lles quedou disponible no ano dentro de un contexto moito maior. Entonces, igual todo isto do Antroido, igual é algo que herdamos de outras tradicións anteriores, moi antiguas, que teñen que ser moi antiguas cando que as compartimos con xente que utiliza traxes moi semellantes en outras partes do mundo. Hola, Miguel. Non me resisto a preguntar. Voume adiantar. Moitas gracias a todos desde a Biblioteca de Verín, Aurora, a miña compañera máis eu. Moitas gracias. Miguel, a terminoloxía. Existe relación tamén no léxico, non só no parecido, porque xa sei, xa te escoitei 1000 veces, entonces xa excuso. Pero igual todos os que nos están vendo, como esa terminoloxía está relacionada tamén, porque hai outros entroidos que teñen moita relación, non? Esa é a miña pregunta. Tamén é unha gran pregunta. Efectivamente, xa solo sin sair de, por exemplo, da Península Ibérica, hai moitos traxes deste tipo que se chaman basicamente da mesma maneira. Teñen unhas raíces, unhas lexemas, non? As raíces das palabras, os lexemas, que son basicamente os mesmos, e que levan, por exemplo, combinacións de zetas e erres, non? Por exemplo, zampanzar, zampanzarrac, zarramán, zarramanculleiro. Esa palabra ou esa raíz deu nunha familia de palabras que teríamos que determinar se son sustantivos ou se son adxetivos, porque non é o mismo ser un sustantivo, como sabedes, que ser un adxetivo. Teríamos que saber se se chaman así porque están indicando algunhas cualidades ou propiedades ou atributos de certos sustantivos, ou se son os sustantivos en si mesmos, dos cuales xa perdemos memoria deles, de que é o que significaban exactamente, pero ainda seguimos compartindo as palabras, igual que as linguas románicas, por exemplo, pois proceden do latín, e o latín, a súa vez, procede de outra lingua anterior, etc., etc. Entonces, hai unha herdanza cultural e lingüística dunhas palabras con outras. Isto vémolo tamén no caso da palabra, por exemplo, cigarrón.
ou zangarrón, como lle chaman en outras zonas, por exemplo, Carazamora, etcétera, etcétera. Eso xa daría para outra charla en sí mesma. O importante é que sí que existen pistas de que demonio pode significar entonces estas palabras. Cando decimos cigarrón, que estamos dicindo? Bueno, pois, por exemplo, hai dicionarios de algún idioma da Península Ibérica que nos dá algunha pista. Todos sabemos, por exemplo, que antiguamente os cigarrós eran os mozos, digamos, máis lucidos das aldeas. Non había tantísimos cigarrós como hoxe en día, é un fenómeno moderno, había moi poucos, e eses poucos que había, pois tiñan que ter unhas cualidades especiais. Ben, pois, por exemplo, hai palabras como zangar, que indican, en idiomas antigos da Península Ibérica, indican precisamente eso, unha persoa, un mozo alto ou ben lucido, ou como queiramos entendelo. Así que parece ser que sería, nesa versión, nesa hipótese, se estarían dando conta dos atributos da persoa que debe lucir eses traxes. Hola, bons días. Hola, que tal? Vou contestar unha pregunta que vin aquí no chat. No, porque se la pusieron por escrito. Se la pusieron por escrito. Estaba escrita aquí e non escoitei. Se me fixeches unha pregunta oral, non a escoitei. Venga. Fago choro. Vale, fama agora. Quería che preguntar que por que lle chamas antroido no canto de entroido. Antroido, entroido, entrudio son moitas das palabras, moitas das formas de chamarlle o mesmo. Dependendo de que zona de Galicia sexas, vaslle chamar dunha maneira. Non só se lle chama antroido ou entroido. Hai sitios onde din, sitios de Galicia, por exemplo, onde din entrudio, por exemplo. É unha diversidade que temos, que é unha riqueza do entroido, do antroido ou do entrudio. E o que interesa normalmente os fenómenos culturais é que se manteñan diversos porque de aí procede a súa vitalidade. Igual que nos sistemas biolóxicos, a diversidade en xeral é boa, porque fomenta as interaccións. Pois nesto o mesmo. O que interesa a cualquera fenómeno cultural é ter diversidade suficiente para poder persistir no tempo. De feito, o antroido é un dos fenómenos culturais máis biodiversos que existen. Sobre a pregunta que tiña no chat, eu non estou dicindo que os traxes proporcionen poderes máxicos, sino que o estado mental das persoas que vai dentro dos traxes é un estado mental non ordinario, e as diferencias entre estados mentais sí que son fenómenos científicos. Entonces, o que sí se pode constatar é o feito en sí mesmo, o feito do estado alterado de conciencia que proporciona o uso do traxe, igual que o uso do tambor ou igual que o uso de outras ferramentas ou de psicotrópicos ou de moitas cousas poden inducir estados alterados de conciencia. Ben, o exercicio físico en sí mesmo induce estados alterados de conciencia e os atletas de élite, por exemplo, eso tamén se estudia en antropoloxía, falan dunha cousa que se designa cunha palabra en inglés que les din flow, non? Aplícase a música, aplícase a moitas cousas. Fluir, ese estado de conciencia alterado. Entón, sí que é verdade que cando falas con persoas que visten os traxes, prácticamente todas elas refiren que o proceso de poñer o traxe modifica en maior ou menor medida a súa percepción da realidade. Xa para empezar, a visión queda circunscrita prácticamente a un túnel diante deles. E iso mentalmente é moi significativo. Hola. Hola. Hola, son Noa de Laza
Tiña aquí unha pregunta como portavoz. Existe algunha diferenza entre o traxe de peliqueiro e de cigarrón? Sí. As diferencias son as que as persoas queiran ver, e son subxectivas. Por exemplo, no Val do Támega, todo o mundo ve unhas diferencias enormes e moi claras. En cambio, nós que temos feito, por exemplo, exposicións de traxes hai anos, pois en outras cidades de Galicia e en outros sitios da Península Ibérica, porque eu teño, por exemplo, teño estado falando desto mesmo na Universidade en Lisboa ou en Deusto ou na Facultade de Letras no País Vasco, e por aí fora é moi complicado explicarles que existen diferencias, eles ven todo como o mesmo, simplemente ven unhas pequenas versións da mesma cousa. Entón, o noso grado de coñecemento e a nosa proximidade aos traxes fainos ver con moito máis detalle e, por lo tanto, vemos unhas diferencias moito máis grandes. Así que as diferencias que vemos son subxectivas, como prácticamente todas as diferencias que observamos os seres humanos uns dos outros. Hai xente que ve unha gran diferencia entre que as persoas sexan negras e blancas, e outras non ven ningunha diferencia por un matiz de cor. De feito, durante moito tempo pensouse que había razas de personas, non? Como se houvese razas de cans, razas de gatos, razas de persoas. Hoxe en día esa idea está desbotada, precisamente porque o coñecemento que hai é moi superior. Entón, é lexítimo nunha escala micro, nunha escala moi próxima, defender a existencia de diferencias, porque esas diferencias son a diversidade, e a diversidade cultural é moi importante, é moi importante. ¿El cigarrón viene de alguna figura de autoridad? Hola, te preguntan si el cigarrón viene de alguna figura de autoridad. Esa é outra pregunta tamén fundamental. O que sí sabemos é que o cigarrón é unha figura de autoridade. É unha figura que organiza o mundo e organiza a realidade social ao seu redor. En presencia dun cigarrón, as cousas son diferentes. E a relación que hai que ter co traxe é diferente. Por qué? Ben, pois é moi curioso porque en todas as partes do mundo onde hai entroido, e hai entroido en moitas partes do mundo, e non só que haxa entroido, é que ese entroido é basicamente como o noso. Independentemente da religión de fondo, por exemplo, que haxa. Quero dicir que hai entroido en países musulmáns, e dentro dos países musulmáns hai entroido nos países sunnitas e nos países xiitas, que a veces chocan máis entre sí que co propio cristianismo. Hai entroido no contexto cristián, hai entroido no contexto en todos os contextos, no contexto animista, en persoas que profesan, digamos, unha religión baseada na natureza. O entroido é un fenómeno casi transversal ou transversal directamente ás sociedades humanas. E en todas elas, estas figuras sempre impoñen unha norma, no sentido de que na súa presenza as cousas teñen que ser dunha determinada maneira. Así que unha cousa que si podemos deixar aparte é a relación de antroido con caos ou antroido con desorden. Non, é máis ben xusto ao revés. De feito, o antroido funciona perfectamente inda que non haxa ningunha outra autoridade organizando os días, por exemplo. Sempre son os mesmos días porque ten que ver cun calendario lunar. Así que, sí, o antroido e o traxe de cigarrón e outros traxes equivalentes, non son iguais, pero equivalen ao mesmo, sirven para o mesmo, cumplen unha función social moi parecida, veñen de algún tipo de figura de autoridade, de algún tipo de institución social e cultural que indica como deben ser as cousas durante un período do ano. Hola, eu teño unha pregunta. Gracias.
Dende que ano empezaron a sair os cigarróns? Ben, tamén gústame tamén esta pregunta porque empata co anterior. Todos os seres humanos tamén compartimos outra cousa, que é o mito, ou os mitos, neste caso o mito da orixe. Parece que todo ten que ter unha orixe, como se tuvera un día e unha hora, non? Incluso nós mesmos vivimos un mito pseudocientífico. Por exemplo, os seres humanos proceden dos simios, ou proceden, como se decía en tempos, dos monos. Non sucedeu así. Nunca sucedeu que unha mona parira unha persona. Non o temos que entender así. Ese tipo de procesos afectanlle as comunidades, afectanlle as poboacións. Así que eso de os seres humanos veñen dos monos, bueno, é unha maneira de falar moi torpe, no sentido de que eso non sucedeu así. E isto é algo semellante. Non sucedeu que un día non había cigarros e o día seguinte sí os había. Ou un día había peliqueiros e o día seguinte sí os había. Non sucedeu así. Son procesos moi longos no tempo, normalmente de acumulación de contidos, e ao mesmo tempo, para acumular eses contidos, imos deixando atrás outros contidos. Imos renovando constantemente a tradición, porque outro mito que temos é o da tradición, como unha cousa sacrosanta que non varía. Non, as tradicións sempre variaron. E é bo que varíen, vanse adaptando aos tempos. De feito, o que en tempos debeu significar o antroido en algunhas zonas, hoxe en día xa non nos significa. O antroido, simplemente, no Val do Támega cambiou moitísimo nos últimos 25 anos, por exemplo. Eso non é nin bo, nin malo, ni todo lo contrario. Simplemente é a maneira de ser das cousas. Entón, dende cando a xente se viste así? Pois probablemente eu penso que como mínimo teríamos que falar de milleiros de anos, varios milleiros de anos, porque é a única maneira de entender que tradicións como esta podémolas atopar no Cáucaso. Por exemplo, no Cáucaso hai cigarrós iguais, levan tralla, levan mitra, levan careta, levan bigote, levan barba e levan unhas chocas. Como é posible eso? Do Cáucaso non viñeron aquí a explicarnos o que tiñamos que facer, nin nós fomos ao Cáucaso a facer eso. Así que, inevitablemente, ten que ser algo que compartimos dende un tempo enormemente antigo e que foi evolucionando porque servía a mesma función social ou cubría a mesma necesidade psicolóxica e mental e cultural das comunidades. Hola outra vez. Grazas. É certo que a palabra entroido ven do latín introitus, que significa entrada da primavera? É moi factible que sexa así. É moi factible que sexa así. A pregunta sería de onde acolle o latín. E que significaba, por exemplo, cando o latín a incorpora. Que este no latín non significa nin siquiera que a tomáramos do latín. Imaginemos, por exemplo, a palabra cabalo non a tomamos do latín. E moitas outras palabras. A palabra garda é compartida con en moitos idiomas de Europa. O sea que os falantes de latín ancestrais son europeos e, polo tanto, teñen tamén unha relación lingüística co resto das linguas do continente. Algúnas palabras por onde equipaló, pero todos eses tamén as tomaron de outro que había antes, e así sucesivamente. É un proceso sin fin, co cual preguntarse pola orixe como se tuvese un día, unha hora ou un ano, realmente non conduce a ninguna parte. Da mesma maneira que non ten moito sentido preguntarse cando foi que unha mona pariu un ser humano. Porque non sucedeu así. As monas sempre pariron monos que foron progresivamente, ao longo de xeracións e xeracións e xeracións, acumulando modificacións, acumulando cambios que lle afectaron non só aos individuos, sino máis ben a esas comunidades. E no cultural sucede o mesmo. Tamén absorbemos influencias culturais que nos modifican, que modifican a nosa cultura. Cando empezamos a consumir
grandes cantidades de contidos culturais de outras culturas, a nosa cultura vaise difuminando. Por exemplo, poderíamos perder a lingua e terminar falando noutra lingua. Iso xa nos pasou a nós e a moitos outros. E en sí mesmo non é nin bo nin malo, depende, iso temos que decidir nós. Hola, Miguel, de novo. Puxenche unha pregunta no chat. Non me digo. Entón, pasamos da orixe, non sabemos cando, nin como, nin por qué, nin nos interesa, pero entonces, quen sería? Que podería ser esta entidade? Bueno, na miña opinión, e despois, xa che digo, de analizar durante moitos anos moitos antroidos, non só os de Galicia, ou senón os de Marrocos, os do Cáucaso, os de Irlanda. Parece que Irlanda ou as Illas Británicas non teñan antroido. Sí, teñen antroido, e basicamente tamén como o noso, non? O sea, cando digo que teñen antroido como o noso, que quero decir? Quero decir que entre dos antroidos dentro de Galicia pode haber tanta diferencia como entre un antroido de Galicia e outro que está a milleiros de kilómetros. Por exemplo, esperar vestido con eses traxes equivalentes á saída da misa acontece en Polonia ou acontece en Lituania, en sitios asombrosos. Teñen basicamente as mesmas tradicións. Entón, sí que é importante pensar en cual pode ser, digamos, a natureza deste fenómeno cultural, cando que é tan transversal. É tan transversal que en 1998 a Unión Europea creou un programa para fabricar unha cultura común dos europeos que tomou o antroido europeo como un pilar ao redor do cal estruturar eso. Chámase, está por aí nas redes sociais, o sea, nas redes en internet, chámase el Carnaval Rei de Europa. É un proxecto que está un pouco en vía morta, pero está aí. E hai entidades de toda Europa traballando nesa dirección. Xurdiu desa idea de que dun estudo que se fixo que compartimos os europeos que non sexa ideolóxicamente conflitivo, que nos una a todos, o antroido. Entón, detrás de todo isto, ten que haber un abismo de séculos. Ten que haber un abismo de cultural de contidos. E eses contidos teñen que ser moi sólidos, porque resisten a todo. Resisten a que tú sexas cristián ou musulmán. E que dentro que sexas musulmán, por exemplo, no Irán dos ayatolás hai antroido. No Irán dos ayatolás teñen o mito de que eses traxes son cobradores de impostos. É fascinante. Eso é fascinante. O antroido xera a súa propia mitoloxía e o seu propio folclore. Pois ese folclore que está, por exemplo, no Val do Támega, dos señores cobradores de impostos do castelo, etcétera, etcétera, increíblemente está nas tradicións do Irán, digamos, persa, e despois herdadas polo Irán da Revolución Islámica. Como o demonio eso é posible? Ten que ser un contido enormemente consistente, enormemente antigo e enormemente útil, porque permite tender pontes e empezar a definirnos polo que compartimos cos demais e non polo que nos diferencia dos demais. O ser humano é tamén un pouco a historia das súas diferencias, da súa definición, o que diríamos os antropólogos, definición por alteridade. Eu son eu e vos sodes vos. E no medio hai unha fenda, hai un abismo. Igual é o momento de que os seres humanos empezamos a intentar comprender os demais por aquilo que compartimos, por aquilo que nos une, por aquilo no que somos comuns, porque rebaixa, digamos, a nosa soberbia, eso sempre é bo, porque permite entender os demais, e iso rebaixa os conflictos. Se o canteiro, o home da feira,
tuveran esa oportunidade de reflexionar sobre o seu conflicto, a cousa non se houbera transformado nun crime noxento, nun drama terrible, que como pasou hai 120 anos parece que xa non nos afecta, pero sigue sendo exactamente igual que se pasara onte, na feira en Sarreaus ou na feira de calquer sitio. E esa é a ensinanza que deberíamos aprender, que temos que intentar ver o mundo desa maneira, aquilo que nos une, porque os seres humanos somos moi parecidos en todas partes, moi parecidos. Temos as mesmas necesidades, as mesmas inquedanzas, dependemos da natureza da mesma maneira, temos sistemas culturais que, en xeral, parecense moito. O fenómeno humano é un fenómeno moi homoxéneo. É normal que sexamos parecidos. Non sei se habrá outra pregunta en algún centro. Vou mirar no chat a ver se me deixei algún atrás. Bueno, a miña non me respondiche realmente, porque eu che preguntaba por a orixe, que sería ese home vestido co traxe, que sería eso fai milleiros de anos. Entonces... Ben, pois vou na respostar. Na versión que nos coñecemos, estudando un pouco para atrás a historia de Europa, teríamos que pensar que isto debeu ser un proceso bastante rápido na que estes traxes empezaron a fraguarse en poucos séculos, prácticamente xa estaban casi como os coñecemos, hai uns 3.000 anos. Por que 3.000 anos aproximadamente? Porque hai 3.000 anos, nunha cousa que os historiadores chaman o bronce final, sucede unha cousa moi curiosa en Europa, que tamén é un proceso moi acelerado, dura poucos séculos, cando normalmente os procesos viñan durando milleiros de anos. Pois aí sucede unha cousa moi curiosa. Por exemplo, aplicado a nosa zona, ao noroeste da Península Ibérica, hoxe coñecida como, por exemplo, Galicia, non? Naquel tempo non era Galicia, era o noroeste da Península Ibérica ou como lle queiramos chamar. A xente xa non son tan nómadas que andan polas paisaxes e empezan a ter territorios, empezan a vivir sedentarios. Se antes vivían máis ou menos algo parecido aos indios das películas, empezan a vivir en lugares petrificados, feitos en pedra. Empeza a haber territorios. Hasta aquí é meu, e da aquí paló é teu. O mundo cambiou radicalmente na Europa de hai 3.000 anos e é moi posible non que os inventaran nese momento, sino que colleran contidos máis antigos e que os reformulasen, que os utilizasen para construir unha imaxe máis ou menos como a que coñecemos hoxe en día. Colleron contidos dos seus antepasados que eran neolíticos, gandeiros, por exemplo, e os reformularon para que poideran servir as novas necesidades da sociedade. A máscara en todas as sociedades do mundo fai relación aos antepasados. Inda hoxe en día, no mundo do Antroido, os antepasados son unha idea moi poderosa. Esas chocas, esa zamarra, todo o que fan remite a unha antiga religión da natureza, como as que sí sabemos que existiron en Europa, en outras partes do mundo, hai de 3.000 anos para atrás. Hai aproximadamente 3.000 anos tamén, as religións transfórmanse ou as ideoloxías transfórmanse máis ou menos naquelo que hoxe en día coñecemos. Así que, aproximadamente, ese debeu ser o tempo no que fraguaron, moi parecido a como os coñecemos, este tipo de personaxes e desenvolvementos culturais. Vou mirar no chat se hai algunha pregunta máis. Non hai ningunha. Se hai algunha última. Bueno, pois moitísimas grazas a todos por escoitar isto.
O que sí me gustaría é que escoitedes tamén as demais. Eu só fixen de teloneiro, digamos, dos grandes participantes deste ciclo de conferencias que organiza a Biblioteca Municipal do Concello de Verín e, por suposto, o Concello de Verín. Participai nelas porque, como podedes ver, son todos personaxes e persoas que teñen cosas moi interesantes que dicir. Moitísimas gracias. Bueno, moitas gracias a todos os centros por haber colaborado, por haber estado aí. Despedímonos na xornada de hoxe. Dentro dunhas horas, esperemos, se a conexión vai como ten que ir, agardamos tela subida a nosa canle de YouTube. Convidamos vos ás seguintes conferencias. Son relatoras e relatores de primeira orde e confiamos en que estedes aí tamén. Moitísimas gracias. Hasta logo. Gracias a todos.